Boas tardes a todos e a todas. Hoxe somos moitos máis dos que estamos aquí, porque este mesmo acto está a facer en 66 cidades, vilas e metrópolis do país, do mundo. De feito que somos nós, e moitos outros, estamos aquí e ali a falar do galego. Deixademe comezar o acto coa lectura dun texto que é o mesmo texto que se vai ler 66 veces ao longo do día hoxe. Agustín de Hipona deu a definición de mentira máis acertada e da que se foron tirando todas as que seguiron. Dixo que mentira é dicir algo distinto do que se está a pensar, o ánimo de enganar. E justamente diso trata o libro que imos presentar hoxe, 55 mentiras sobre a lingua galega, análise dos presuizos que difunden os inimigos do idioma. Libro que prolingua e quere ofrecer aos galegos e ás galegas e a todos cantos se solidarizan e nos apoian na defensa da lingua propia de Galicia o desexo de facer o ánimo de enganar os negacionistas, un ánimo de poñer a luz da verdade e a lugar sobre os presuizos que atan a tantos e a tantas posibles falantes. A honra da verdade é o que nos dá a forza coa que estamos a loitar polos dereitos dos galegos e das galegas que desexan e esperan 1000 primaveiras máis para a lingua galega. Para eles e elas vai este manual de autodefensa lingüística, esta contribución entusiasta ao combate contra a mentira. Agradecemos a vosa presenza neste acto que é case que simultáneo cos outros 66 en Galicia que hai poucas horas xa se fixeron na Coruña, Ferrol, Santiago, Carballo, Santa Uxía de Ribeira, Padrón, Melide, Teo, Carnota, Ribadeo, Vilalba, Lugo, Chantada, Monforte, Lalín, A Estrada, Caldas de Rei, Vilagarcía de Arousa, Cambados, Ogrove, Pontevedra, Cotobade, Marín, Cangas, Moaña, Vigo, Nigrán, Gondomar, Baiona, Tui, Ponteareas, Ourense, Verín, Xuntis, Salceda de Caselas, Cobras de Tribes, O Barco e Ponferrada, xunto con actos que se desenvolven outros irmáns galegos e xentes solidarias de moitas nacións en Barcelona, Madrid, Lisboa, Vitoria, e no intre de estarmos a comezar esta presentación, celebráronse neste mesmo día as presentacións de Copenhague, Londres, Bruxelas, Alemanha, París, Irlanda, Palestina e Bosnia. Faltan aínda por celebrar, por cuestións horarias, as de Nova York, Madison, Estados Unidos e Buenos Aires. E con toda esta forza en defensa da nosa lingua, damos comezo ao noso acto aquí en Buenos Aires.